O Concello de Vilagarcía continúa fomentando o uso da bicicleta en lugar dos coches e construirá unha rede de ciclovías. O proxecto está valorado en máis de 1.900.000 euros, dos cales 480.000 foron aportados polos fondos FEDER dentro do plan Vilagarcía Avanza. Na nova convocatoria, o proxecto presenta un custo de 1.400.000 euros, ascendendo a máis de 1 millón de euros a axuda solicitada ao Ministerio de Transición Ecolóxica, que é quen xestiona este programa. A aportación do Concello sería de 300.000 euros. Nos aproveitando xa que temos adiantado o traballo, pois entregamos un que xa tellamos feitos de redes de ciclovías, que se vai a casi 2 millóns de euros o que é todo o proxecto, pero que unha parte dese proxecto xa se vai desenvolver cos fondos europeos de Vilagarcía Avanza, que son 488.000 euros aproximadamente. Entón, o resto é o que se lle pide a este caso o Ministerio para poder acometer o resto das ciclovías, que para nós, evidentemente, vemos de moita importancia, porque sí que reduciría esa huella de carbono en Vilagarcía, xa que Vilagarcía é perfecta para transitar en bicicleta. Dende Rabella tamén presentarán os proxectos da Praza de Galicia, da Escola Infantil de Vilaxoán e do Parque do Montiño aos premios Juana de la Vega convocados pola Escola Galega de Paisaxe. As tres obras optan a categoría de melloras de espazos exteriores. Esta é para mellora de espazos exteriores, o premio é para o autor do proxecto, que neste caso son 6.000 euros, que lle poden ser para o autor do proxecto neste caso, que neste caso son dous proxectos de Iago Fernández e outro de Mariano Vázquez. Nos esperamos que algún destes autores leve o premio, porque ademais, bueno, sería moi bo para Vilagarcía realmente o recoñecemento dunhas obras que para nós son realmente importantes. A socialista considera que os proxectos son importantes e cumpren perfectamente as expectativas da escola. O fallo do xurado coñecerase a finais de ano.